supoño que nos unirá para sempre. Fastidiache un pregón, xa todas as cosas que traía eu aquí xa dixeche, únicamente que me repita. Pero bueno, en primer lugar, dar as gracias ao Concello de Petín, a Raquel, a Asociación Fronte Grande e a Mancio por pensar en mí, na miña persoa para asumir esta responsabilidade este ano. Supostamente eu teria que estar facendo eu de presentador, pero bueno, tocou. Chamoume a Mancio e non lle pude dicir que non. Para min, desde logo, é unha honra e un honor estar de pregoeiro nesta festa de 1800. Xa, como dixo Miguel, tiño aquí, o meu nome é Juan José, poucos me conocen por él, pero bueno, chámame todo o mundo Chavito. Chavito por parte da familia materna e Chuco pola paterna, que así é e será en Petín, en onde os motes son seña de identidade e de orgullo. E aquí recordo a Ramón, o Niquito, que ten unha libreta chea con todos os motes, casi con todos os motes de Petín, e que supoño que estará a bon recaudo. Como dixo Petín, ou digo como dixo Miguel, nacín en Castrofolla con L, Castrofolla con Y ou Castrofolla con I latina. Inda hoxe non sei como se lle denomina a Castrofolla, pero bueno, cada un que lle chame como queira. Nacín en setembro, pola vendimia, coa axuda da señora Estrella, que tantos nenos axudou a traer a este mundo en aquela época, e penso que por aquí ainda andamos algún dos nenos da señora Estrella. Máis adiante, as parturentas partían hacia Ourense e algunhas que quedaban no rodicio ou por aí dando a luz en algún coche. Para o pregón pensei en facer un relato das vivencias de nenos e de adolescentes nos 60 e 70. Cando éramos nenos, supoño que os que non sodes de aquí non coñecedes lugares e persoaxes, pero bueno, non vos preocupedes que tampouco é moi importante. Neses anos éramos uns 3.000 habitantes en todo o concello. Desde eses anos a poboación non parou de medrar. No núcleo de Petín pódense diferenciar zonas ou barrios das que tamén falou Miguel. Os máis significativos serán a plaza, o centro neurálxico do pobo, os seus 2 centenarios negrillos daquela desaparecidos fai moitos anos nos que se resguardaba un da calor do sol. A Ponte, a Calle da Mata, Vilaboa, a Veiguiña, Santiago, o Sobredo e, como dixen antes, tamén se consideraría Castrofolla, e de reciente construcción estaría o poblado de Santos del Cid. Pareime a lembrar os negocios que eu recordo naquela época e que seguramente me faltará algún, que perdón por si me olvidou algún. Empezarei por calquer sector, por exemplo, un que seguramente vos gustará a poucos, por bares. O Bar da Ponte, o Bujía, o Central, a Andaluza, o Liebre, o Menando, o Coxita, o Perla, la Terraza e o Hernán. Poderíamos incluir tamén o Teleclub e o Barxela, e a Quicha e a Taza, que aínda que estaban do outro lado da ponte, pertenecían á rúa, os considerámonos tamén de Petín. Comercios, o da Nuema, na Ponte, con Estanco, o Menando, a Felisa e a Elodia. Tres Xastres, o Antolín, o pai do Quinito, o Pepe Chuco, que era o meu abuelo, e o Amancio, que estaba na plaza, todos emparentados entre sí. A panadería da Cleofé, o Muiño do Soriano, a fábrica de camisetas e roupa interior do Pepito da Ponte, a barbería do Vivito, a peluquería da Sarita e o Español, e a súa carroceta, a librería do Pablito e a carnicería do Álvaro, a carpintería do Uleiro e do Luciano, as oficinas da comercial exportadora gallega do Gelucho, o zapateiro, a farmacia de Don Darío e a consulta de Don Paciano tamén na Ponte, a oficina de correos, o carteiro máis coñecido da comarca que non era outro que o irrepetible Quinito, o San Antoniño, por suposto, varios colleiteiros, o Timo Quinito, e por suposto varios colleiteiros de viño, o Antolín, outro Antolín, e por cierto que anda outro Antolín tamén por aí, que neste pueblo parece que o Antolín, e incluso algún Antolín había, o Antolín, o Norín e o Ramiro Moreta. Había a escola de párvulos de Doña Gloria, a femenina de Doña Teresa, a masculina do Rollón e ademais a de Don José o Cura. En Petín os invernos eran fríos, ás veces con néboas que durante varios días non deixaban ver o sol. As xeadas e as placas de xeo tardaban semanas en desaparecer. Era tempo de pasar moitas horas na casa ao calor dos braseiros de cepas ou nas lareiras en donde se afumaban os bons produtos da matanza, chourizos e androllas en donde se asaban chourizos e touciño ao espeto directamente na lume. Tamén era o momento de comentar as cousas ocurridas durante o día. A Navidad sempre eran datas de reunión da familia.
o 5 de xaneiro, de tradición moi arraigada aquí e que prácticamente está desaparecendo, era a de gañar o aguinaldo. Supoño que recordaredes con nostalgia aquelo de buenos días e aguinaldo, que era a frase que máis se repetía esos días. Eran típicos os presentes en Reis para as nenas, bonecas e carricoches, e para os nenos traxes de indios e vaqueros, salvo un ano a que alguén lle regalaron un traxe de romano. Pois xa veredes, todo o día e toda a tarde os colegas cas pistolas e cos rifles e un servidor cunha espada de romano. Vaya día máis triste pasei. Pero bueno, dende logo tamén o máis esperado era a bicicleta. Se era unha BH, nin te imaginas, non deixabas nin pa comer. Nada máis pasar a Navidad chegaba a festa dos quintos, o San Antonio, como dice o refrán, 17 de xaneiro, San Antonio verdadeiro. Solía ser festa de xantar abundante en donde o cocido era o rei. Se a festividade caía pola semana, os nenos de Petín deixábanos salir antes do colexio para asistir á misa e á procesión. Bueno, para asistir deixámonos noutras cousas. Xa de tarde festa con orquesta e de noite verbena no Café Central. Casi sempre terminaba en Liorta, vamos, que era un clásico da verbena da festa. De seguido o carnaval, antes non lle chamaban entroido. Disfraces caseiros e fariña eran a base desta celebración. Recordo de maneira especial unhas coplas que o Hernán, montado nun carro ataviado, unha capa floreada e un caperucho de cartón, contaba o acontecido durante todo o ano, con unha retranca moi particular e que ás veces non era ben recibida polos destinatarios. A primavera era un esplendor de color. A Semana Santa chamaba ao recollimento e ao rezo. Millor era asistir á misa e aos oficios, porque ao chegar a casa normalmente preguntaban de que falara o cura, e máis valía acertar. A procesión da soledad, un dos caracóis, no que resonaba e por sorte sigue sonando nas vellas calles petinesas o Miserere, era unha boa excusa para sair pola noite e aproveitar para tomar algo nos bares da plaza. O xogo das chapas estaba destinado aos maiores, os nenos conformábamos con entrar de vez en cuando a botar unha rápida ollada ao porto. A finales de maio empezaba a apretar a calor e o brao estaba a punto de chegar. En xuño, aínda que daquela época non se celebraba multitudinariamente a noite de San Xoán, sempre había algo que celebrar na casa do Juanón que nos estará vendo. Era tempo de vacacións, de río e de festas. O río, do que xa falou Miguel, pero que volvo a repetir, era moi importante para os petineses. A pesca en Barxela os domingos, desde a mañá hasta a noite, o que incluía comida, merenda e cena campestre, preparada con esmero polas máis, mentras os homes, metidos nas frías augas do Sil e ao seu paso por Barxela, dedicámos a pescar peixes e algunha vez algunha troita, co que preparaban un exquisito escabeche que daba para moitas cenas. Deste lado do río os de Petín e do outro os da rúa, retábanse a ver quen pescaba máis, anunciando ao contrario, en voz en grito, a picada de cada peixe. Recordo de que decían, ya está la rata bajo la lata, ou algo así, non? E, bueno, daquela así, decir que tamén que a familia de Miguel e a nosa familia éramos inseparables aquelas festas. As excursiones ao muiño do Ramoné, a pasar o día, repetíanse todas as temporadas estivais. Filetes empanados, algunha lata e a escondidas algo de viño, cervexa e que non faltase algún paquete de tabaco. E se era rubio, moito millor. Tosíamos menos. E aquí recordo un tabaco que se chamaba, que era de mente, non sei como, un X2, un piper, bueno, algo así que nos gustaba moito. Tamén facíamos algún guateque coas rapazas da nosa edad, e quero aproveitar para mandarlles a todas elas, as que están e as que nos deixaron antes de tempo, un carelloso abrazo, e que al menos eu conservo un recordo entrañable e imborrable daquela época e aquelas tardes de tocadiscos, de baile e de música. En Petín somos festeiros, moi festeiros, e o día da grande das festas é o día de Santiago e o día seguinte San Joaquín e Santa Ana. Na sesión Bermú xuntabas a xente que estaba fora, a familia voltaba ao pueblo e os amigos poñíanse o día das novedades de todo o ano. Era o momento máis esperado pola Comisión de Festas que Libertan Mau abordaba os que tiñan pendiente o pago da colaboración monetaria. Non se escapaba naide sin cotizar. A orquesta era a mesma para os 3 días, o palco estaba feito encima de bocois, os petardos non paraban de sonar e romper medias de cristal ás mozas, e no tiro pichón intentando arrimar a escopeta o máis posible para poder levar algo. Os caballitos e algunha vez os coches eléctricos eran os reis da festa. A gran tómbola dos hermanos Barrio Nuevo non paraba de dar premios, que si unha máquina de escribir, que era un polígrafo, unha lavadora, que era unha tina de lavar a roupa, eran as muletillas do Manolete para atraer a xente. Por suposto,
supuestas interminables comidas, cenas con amigos e parentes hasta de terceiro grado eran outro clásico en esos tempos. Pero non só estaban as festas de Petín, tamén íbamos a Fontei, a San Roque, a Estación, a Vilamartín, a Sedura, a Larouco, a Montefurado, vamos, que non parábamos en todo o Bravo. A tradición musical sempre tuvo moito arraigo en Petín. Eran famosas as rondas e serenatas que os mozos lle dedicaban polas noites ás mozas casadeiras. Luis María, Mon, Ramón, Juanón, Peto, Antolín e moitos outros coas súas voces e as súas guitarras enchían as noites petinesas de boleros que entonaban baixo os balcóis das súas noivas. Moitas veces as serenatas non eran do agrado dos pais da moza e tiñan que salir correndo para evitar un bo caldeiro de auga. Esta tradición musical tuvo tamén gran éxito coa formación da rondalla que por aquel entón dirixía o párroco don Urbano e que nos levou alá polo ano 68 a debutar en televisión española no programa Club Mediodía, o magazín dos domingos a mediodía que se emitía, como se diría hoxe, en prime time. O día de emisión estaba todo o pobo pendiente da televisión. A volta, o colexio marcaba a fin da época estival. Comezaba o outono, os choupís, a matanza e os magostos do Día de Santos, despois da obrigada visita ao cementerio. Bullotes, chourizos asados, o espeto e purrela eran a dieta desta celebración. Era tempo de ir ao cine, a sesión infantil no Cine Avenida ou ao Cine Rialto na estación. Películas sobre todo de vaqueros, de romanos e as de Tarzán. O Vivito, o señor Carlos cortando as entradas na porta e o Maxán controlando ca linterna que non houvese desmadres, aínda que era difícil que unha sesión terminara sin algún expulsado. E ás veces toda a fila. Petardos e bombas fétidas eran habituales, ademais do pica-pica que che metían pola espalda e que non parabas de rascarte durante 2 horas. Ao salir para Petín facíamos parada obligatoria na pastelería Perla a comprar unha cazoleta de merende. Cando éramos un pouco máis maiores, a saída do cine quedábamos na gran taberna no Pato Rojo a tomar algo e a pasear por a rúa Dr. Vila. Si tocaban os ovnis no salón dos viejos, ali estábamos. De volta a Petín tamén era obligado ir ao bar do Hernán a comer un bocadillo de toreras acompañado dun viño finado con gaseosa ao que nós cariñosamente lle chamábamos un whisky. Os días que iban de Santos a Navidad eran un pouco tediosos. Durante todo o ano, dependendo da climatoloxía, tiñamos moitos xogos, o peón, as bolas ou canicas, o potro, o huevo pico araña, as romas, excursións ao monte a facer unha caseta, e tamén o fútbol no Toural ou nos almacenes de Saltos de Chile cando era contra os do poblado, que ás veces, se había sorte, podíamos entrar a xogar as pistas de tenis. Así de divertida foi a nosa infancia en Petín. Éramos felices co que aquela época tiñamos e, sobre todo, tivemos compañeiros de aventuras e trastadas, pero o máis importante eran os amigos, cos que a día de hoxe seguimos conservando uns lazos de amistad moi fortes. O noso recordo para os que e as que nos deixaron antes de tempo. Quero dar as gracias por aguantarme e apoiarme a miña muller Susi, os meus fillos, Lucía, Javi, Paloma e Gabino, os netos Manuel e Marta e Gabino que está en camiño. E agora gustaríame rematar unha estrofa do noso himno. Petín, nuestro gran Petín, pueblecito incomparable, te quiero más que a mi vida, más que a la Virgen del Carmen, y de rodillas te juro que si tuviera dinero encima del puente romano con letras de oro pondría un letrero diciendo: tú eres Petín, lo más hermoso del mundo entero. ¡Viva Petín! ¡Viva!